Esta é unha provincia segura, ten moito que ver co voso que facer, e nesta reunión pois eu quero poñerme unha vez máis a disposición da Comisaría Provincial para todas aquelas cuestións que consideredes onde podemos traballar conxuntamente. Creo firmemente en a importancia de establecer boas relacións entre todas as institucións e, dende logo, pois cos corpos e forzas de seguridade do Estado, é imprescindible porque prestan un servicio que garante a seguridade á cidadanía. Yo simplemente quería venir aquí a ver a la presidenta de la Diputación de Pontevedra, pues como una institución de mucho peso en la provincia, después de mi incorporación aquí como comisario provincial. También poner a disposición de la Diputación Provincial toda la ayuda que la Comisaría Provincial de Pontevedra pueda prestar en lo que se necesite, y mantener la buena relación de colaboración que siempre ha tenido la Comisaría Provincial con la Diputación. Tanto a Policía como os Corpos e Forzas de Seguridade do Estado están moi atentos, teñen protocolos, están traballando coordinadamente para poder ter toda a información, para poder actuar, polo tanto, que estamos nas mellores mans. Así que, comisario, benvido.